Bueno, pois eu simplemente desexar por a miña parte e imagino por os meus compañeiros desde o Concello que pasen todos unha feliz Navidad, que a pasen en familia, que disfruten dos seres queridos sobre todo, porque hoxe están e mañá igual non. Os meus mellores desexos de salud, suerte e felicidade para todos os veciños do Concello de Carballiño, que os fago extensivos ao resto de concellos evidentemente, pero bueno, neste caso, pois pido por o meu concello sobre todo, entonces a todos os veciños, eso, que disfruten moito destas festas e sobre todo que disfruten da familia. Pois nada, de todo o corazón decir que agardo que todo o mundo pase un bon Nadal, que disfruten da familia, que disfruten dos achegados, que disfruten pois do que teñen estas festas, estes períodos, e que consigamos o espírito que todos temos no Nadal, de que queremos que todo vaya ben, chémonos de bons propósitos e demais, que trascenda estas datas e que durante todo o ano 2020 pois consigamos todos ser o máis felices posible, disfrutar do que temos cerca, disfrutar das cousas pequenas que a veces se nos esquece, e sobre todo que consigamos entre todos ir facendo un Carballiño un pouquiño mellor cada día, poñendo todos ese grande área que podemos. Unha aperta moi grande para todos e todas, e bo Nadal. O Nadal é a sorpresa dun Deus neno, de un Deus pobre, de un Deus débil, de un Deus que abandona a súa grandeza para facerse cercano a cada un de nós.